Con gran sorpresa, así recibiron no Concello a notificación dun bufete de abogados de Israel que denunciou a administración local por unha moción aprobada en pleno na que se defendía o pobo palestino e se solicitaba o boicot aos produtos israelís. O executivo, que xa remitiu ao xulgado a documentación solicitada, ten a intención de seguir adiante co proceso ao considerar que a iniciativa ten un carácter solidario. O que pretendíamos, desde a solidaridade, desde a loita pola paz que preside o Concello de Rianxo e que nos leva a denunciar e a sair á rúa cando hai un atentado islamista e se produce perda de vidas humanas, que tamén é a nosa misión e tamén era o noso deber sair por medio desa moción aprobada por unanimidade no Concello a facer respetar os dereitos humanos e as resolucións emitidas no seu momento pola ONU que defenden o dereito do pobo palestino a existir e vivir no seu lugar de orixe. Unha vez que transcendeu a nova da denuncia, no Concello estáse a recibir tamén o apoio de numerosos colectivos e entidades que respaldan a súa postura. Sí, colectivos, entidades, algún partido tamén pronunciábase hoxe a través dos medios de comunicación, como a Esquerda Unida, tamén a propia Marea ou, evidentemente, a miña organización, o Bloque Nacionalista Galego, que desde o primeiro momento nos posicionamos a favor dese dereito dos povos a existir, como non podía de ser de outra maneira, e a favor do dereito a Palestina a ter un Estado seu propio, tal como recollen as resolucións da ONU. E logo moitos veciños tamén se nos teñen dirixido de maneira individual a apoiar tamén. A xente ás veces pregúntase, hai versións para todo, quen di que facemos os concellos se non hai problemas. Hai moitos veciños que estes tamén os consideran problemas, son cidadáns do mundo, somos veciños do mundo, e se desde os concellos se pode facer un pequeno labor tamén de concienciación e de denuncia, hai que facelo. A moción en defensa da causa palestina, na que se declaraba a Rianxo espazo libre de apartheid israelí, debateuse no pleno do pasado mes de maio e foi presentada por Rianxo en Común. A iniciativa saiu adiante por unanimidade, cos votos favorables de todos os grupos con representación na corporación.